Ola, moi boas, estamos aquí unha vez máis no canle de A Bancada. Esta vez temos unha entrevista con Luís Carro, adestrador do Ribadumia, que a semana pasada, o domingo concretamente, proclamouse campión da regional preferente galega. Xa sabedes que se queredes máis vídeos similares, máis entrevistas, podedes apoiar o vídeo dándolle un like, suscribíndovos ao canal e recórdovos que abaixo na descripción do vídeo tedes o enlace a unha reportaxe que fixen sobre o Ribadumia e a súa historia. Así que sen máis, deixo vos coa entrevista e disfrutadea. Bueno, Luís, primeiro que todo, parabéns polo éxito do domingo e quería preguntarche, como se vive un día así? Sabe igual un éxito cando se acada varios meses despois de cando se debería haber xogado? Bueno, pues un pouco extraño todo, ¿no? Non nos vamos a enganar. Sin poder disfrutalo, sin poder disfrutar lo que a nosa xente, bueno, pues un pouco extraño, un pouco descafeinado. De feito, bueno, ni siquiera hubo ningún tipo de celebración, todo moi comedido, a verdad. Bueno, a situación esta é a que nos leva, ¿no? Evidentemente habríamos gustado que, como todos, que fose distinto, igual que como foi ascenso, que nos habría gustado celebrar no campo, pois isto igual, ¿no? Habríamos gustado que fose no seu momento, de haberlo conseguido no seu momento, que a xente que o ano pasado o peleou e o merecía, que ao final isto é mérito deles, dos do ano pasado, máis que dos deste ano. Hai moita xente que xa non está e non pode disfrutalo, non? De haber sido campeón e de haber ganado o campeón do Grupo Norte. Pero bueno, é a situación que nos toca vivir, pero sí que ya resta, digamos, máis o meu punto de vista, pasión e enerxía a todo que rodea. Pero bueno, non vamos a tampouco nin a quitarlle valor, nin a decir que nos fai moitísima ilusión, evidentemente, sobre todo o premio da Copa do Rei, de ser campeóns de preferente, pero sí que todo un pouco me descafeinado. Canto a Copa do Rei, hai unha gran cantidade de equipos que sería moi emocionante velos enfrentar ao Ribadumia. Ti, se tes que elexir un equipo para que visite a Senra, cal sería? Non creo que sea momento de pensar en rivales, nin entre outras cosas porque hai unha fase previa todavía que hai que pasar. Entón, bueno, primeiro hai que pasar esa fase, que nos o domingo o vivíamos como o partido, tendo en conta os xustos que chegábamos de forma, pois o vivíamos como tratar de ganar para poder vivir unha experiencia máis todos en isto do fútbol. Poucos creo que dentro do vestuario viviron esa fase previa de Copa do Rei. Entón, bueno, o vivíamos como eso, intentar conseguirlo para vivir esa experiencia. Así vamos a facer, vamos a intentar disfrutar desa experiencia outra vez, e se podemos conseguir unha máis, pois mellor. Pero, bueno, pensar en que rivales de fútbol profesional nos podría gustar non ten ningún sentido ahora mismo, baixo o meu punto de vista. Vamos a intentar xogar co que nos toque esa fase previa, intentar superala e despois xa veremos. Bueno, en canto a esta tempada, cal crees que debería ser o obxectivo do Ribadumia? Evidentemente, o noso obxectivo é intentar lograr a salvación, que vai ser moi complicado con nunha temporada na que hai 8 descensos. Me parece que vai ser moi difícil para un equipo como nós, cun dos presupostos máis baixos da terceira, que vimos de preferente, lograr o obxectivo. Vai ser moi complicado, pero bueno, vamos a pelear moito, seguro. Vamos a ver, pero bueno, seguro que vamos a competir ben, pero bueno, sabendo que vai ser moi difícil. E en arriba, bueno, creo que o condicionante de que o noso Grupo Sur é un pouco máis fuerte que o Grupo Norte, baixo o meu punto de vista, é que os puntos da primeira volta se van a manter e a levar na segunda. Bueno, creo que eso condiciona todo un pouco, pero bueno, o formato é o que é. Non vamos a poñer ninguna excusa, vamos a intentar pelear por esa permanencia, competindo todos os domingos, e ao final veremos onde nos sitúa ao final de temporada. Confías en que se poida completar a tempada ou és pesimista no contexto actual? Bueno, todos esperemos que sí, non? Parece ser que ahora vamos a empezar, que todo vai ir para adiante. Eu creo que vai depender un pouco da situación sanitaria, pero o resto, bueno, creo que se pode ir xogando.
entre outras cosas porque, bueno, creo que o tema dos test vai adiante. Incluso hoxe mesmo recibiu unha noticia de que pode ser que incluso haya test cada 7 días. Bueno, creo que eso vai axudar a un pouco máis a que todo vaya hacia adiante, non? Esperamos que todo se normalice, tanto a nivel deportivo como a nivel sanitario, que vai ser un pouco máis complicado, pero intentaremos, bueno, ir tirando todos hacia adiante. Ao final hai que intentar facer vida o máis normal posible dentro de todos os condicionantes que hai, e creo que o deporte é o mismo, non? They all think that you're faking.